Moitas veces a xente pregúntanos exactamente que é o que facemos os xeógrafos e as xeógrafas. E nós sempre lles dicimos que a xeografía actual xa non é esa repetición de listas de cabos, de ríos, de montes. Xa non facemos esa xeografía descriptiva. A xeografía actual é unha ciencia social moi útil e moi aplicada. O que nos caracteriza aos xeógrafos e as xeógrafas é a ollada sobre o territorio. Hai outro concepto tamén que é o de paisaxe, que está íntimamente ligado con nós, e ambos os dous conceptos reflicten esa preocupación nosa polo espazo no que vivimos. Traballámoslo desde o punto de vista ambiental, desde o punto de vista económico, desde o punto de vista humano, e utilizamos ferramentas avanzadas como sistemas de información xeográfica, teledetección, etc. Traballamos en equipos multidisciplinares, cada vez somos máis útiles porque a xeografía ten esa ollada interdisciplinar e fundamentalmente crítica e social, e creo que isto é moi importante no mundo e na situación na que vivimos hoxe en día neste planeta.